público tamén. Iniciamos a sesión deste pleno extraordinario co seguinte orden do punto, o primeiro punto do día, que é a situación da relación actual do Concello de Ortigueira coa entidade de servicios sociais Virxe do Carme. Valentín, já a palabra. Bo día, señor alcalde, bo día, compañeros. Nosotros, cando plantexamos este pleno, somos conscientes de que hai unha realidade moi grave no Concello de Ortigueira e que queríamos que os veciños souperan de primeira man, para eso estamos aquí, como está neste momento este asunto e que lle explicáramos á cidadanía de que maneira ou como llevamos a dar solución a este grave problema, porque a xente lle generou un estado de alarma bastante importante e entonces queremos que quede saldada de unha maneira clara e meridiana para que eses veciños que teñen dependientes ao seu cargo pois estén tranquilos e que non vai haber ningún problema para seguir prestando o servicio. Nos gustaría que aclarara todo isto. Moitas gracias. Ben, moitas gracias. Guillaume, bueno. Sí, no, eu estaba pensando, porque ciñéndonos ao orde do día, o primeiro punto do día é situación, relación actual do Concello de Ortigueira coa entidade Virxe do Carme. Eu non sei se están cambiando o orde do día, se ao mellor poden concretar, ciñéndonos ao orde do día, facemos unha exposición general, porque eu teño unhas dúbidas. Que diga a presidencia, non sei. Ben, o orden do día di, o primeiro punto é a situación da relación actual do Concello de Ortigueira coa entidade social Virxe do Carme. Nos gustaría que nos comentara como está. Con respecto a esta entidade, con respecto. Bueno, eu supoño que se refieren a Virxe do Carme, que é unha empresa que presta servicios de axuda a domicilio. Miren, a día de hoxe estánse ultimando os trámites para poñer en marcha unha bolsa de emprego para as persoas para poder traballar en axuda a domicilio. A anterior esgotouse no ano 2017, por tanto era preciso urxente poñer en marcha outra. Ao mesmo tempo levouse a cabo unha reorganización do servicio de axuda a domicilio, de tal xeito que con esa reorganización o servicio de axuda a domicilio a día de hoxe estáse cubrindo totalmente o servicio con persoal do Concello. Levouse a cabo unha reorganización e eu quero deixar constancia neste pleno que unha das cousas que se fixeron foi contar coa voluntariedade das traballadoras e traballadores, que tamén hai homes en axuda a domicilio no Concello de Ortigueira, para que aplazaran ou modificaran de algún xeito as súas vacacións e os seus permisos. E, ademais, desde o Goberno Municipal queremos agradecerles a todo o personal que traballa en axuda a domicilio do Concello de Ortigueira a súa disposición para, como digo, que non quedara descoberto ningún usuario ou usuaria da axuda a domicilio. Se aínda así, en algún momento determinado, por unha baixa, por un imprevisto urxente, é necesario acudir a unha empresa para que se cubra ese servicio de maneira urxente, farémolo. Por un motivo, o que prima no servicio de axuda a domicilio do Concello de Ortigueira e no Goberno Municipal é a atención aos usuarios e usuarias de axuda a domicilio. Non hai, a día de hoxe, ningún home ou muller que precise dese servicio ao cal se lle estuvera prestando ese servicio, se lle este prestando ese servicio, que este descoberto. Por tanto, facía usted referencia, señor Camín, a alarma social non foi xenerada nin polas traballadoras do Concello de Ortigueira, nin polo Servicio de Atención ao Domicilio, nin polo Goberno Municipal. Foi xenerada por ustedes, como viven ben sendo habitual. Se usted conoce a día de hoxe que hai un problema, que hai usuarios que tuveron que prescindir dese servicio, digo aquí,
Eu asegurolle que non o hai. Ben, Isabel, Sí. Bueno, eu quero empezar dicindo que únome como integrante do grupo mixto nesta solicitude de pleno extraordinario porque considero que é un dos temas, aparte de moitos que hai, importante, dado que o servicio de axuda a domicilio empezouse a prestar neste concello desde o ano 86, cando moitos de nosotros aínda estábamos facendo a primeira comunión, e chegou a ser un referente na prestación deste servicio para este concello frente a outros concellos limítrofes. O éxito dese traballo, evidentemente, é do traballo constante dos traballadores e traballadoras, que agora hai traballadores no 86, seguro que eran todas traballadoras, de todos os traballadores e traballadoras deste concello. Co paso dos anos, o envellecemento da poboación fixo e de feito que fora necesaria unha titulación específica para prestar este servicio fixo e provocou unha escasez no persoal. Esta carencia, como ben dixemos, eu estando na oposición e tamén no equipo de goberno, podíase ver suplida con a creación de obradoiros de empleo, concursos para obter o certificado de profesionalidade, como fixeron outros concellos limítrofes. E esta situación chega ao ano 2017, cando se puxo en conocemento no equipo de goberno de esta deficiencia para prestar un servicio. Solicítanse os 3 presupostos e, debido á urxencia, porque non hai persoas para cubrir esas necesidades, contrátase e axudícase a máis ventaxosa, que é Virxen do Carmo. Digo que isto foi un parche, e evidentemente foi un parche porque chegamos á situación do 2019 sen facer un contrato, como ben se puido ver nas actas dos plenos, que como a oposición en todo momento estábamos dicindo que había que facer uns presupostos para ter estas consignacións presupuestarias para poder contratar este servicio e así evitar a situación que está pasando tamén esa empresa, que está todo o ano 2019 sin cobrar e ten que acudir aos famosos reconhecimentos extrajudiciales que estamos acostumbrados. Agora, a culpa sempre é os de uns e de outros e estamos así tirando dun lado para outro. Pero ao final, con tirar dun lado para outro, non estamos solucionando en nada. Xa no 2017, estando eu na oposición, díxose que había que contratar, como dixen antes. E ben é certo que nos plenos díxose que ese contrato era ilegal. Se agora tamén están votando que hai unha demanda presentada, miren, eu como concelleira, e díxenos sempre, o deber dun concelleiro tamén é, en vistas de que se está producindo algún tipo de ilegalidade, é responsabilidade tanto da oposición como de calquera de ponerla en conocimiento de quen ten que poñer ese conocimiento. Entonces, xa basta de botarnos as culpas uns a outros. E agora estános dicindo que van a sacar unha bolsa para xaneiro. Tamén nos dixeron que estaban facendo os trámites da contratación. É dicir, é unha serie de cousas que a nosotros o que nos interesa é que haiga algo firme e sólido xa. E acaba de dicir que a alarma xeral que a fixo o PP, non, a alarma xeral veu do propio goberno. É dicir, que se decía que se iba a carecer de prestar ese servicio porque non se podía seguir prestando ese servicio con esa empresa porque había unha demanda. Iso é o que se estaba falando na calle. E iso, evidentemente, non saleu da oposición, porque non tiña conocimiento. Cando se genera esa alarma creada por vostedes, a oposición o que fixo foi solicitar unha reunión cas partes. E iso foi o que se fixo o 30 de setembro. E foi iso. Por qué? Porque é un interés, para min, prioritario no Concello de Ortigueira. Entonces, estános dicindo que se está poñendo en marcha, e que xa o de poñer en marcha, encendemos, metemos primeira, e que non hai, o sea, non hai
non hai nada claro, nin esas bolsas van garantizar que se preste tampouco o servicio, e vostedes saben o como a mí. Non teño máis nada que dicir. Ben, gracias a Luis. Muchas gracias. Con respecto a este primer punto, porque entiendo que vamos a seguir el orden del día, ¿no? Bien, con respecto a este primer punto, yo solamente tengo una pregunta que hacer, porque se trata de la contratación de la empresa que está buscando respaldo, ¿no? ¿Tenemos un respaldo jurídico para la contratación de esta empresa por fin? ¿Sí o no? ¿Lo tenemos? ¿Se ha pedido a no sé quién un informe jurídico que abunde mayor de lo que el señor secretario dice, si es o no? ¿Lo tenemos? Casi prefiero. El secretario mantén que Sí, ya sé lo que el secretario mantiene con todo su derecho. Yo lo que pregunto es, porque creo haber entendido que se había solicitado un informe a algún tipo de gabinete, y lo que pregunto es, ¿lo tenemos ya o no? Eu contesto, pero casi. Al final, sí. Perfecto. Vale, tú toma nota y... Vale. Pues no tengo más que decir de momento. Vale, que yo propuso. Audi, puedes... No, pero tengo... Sí, tienes la palabra. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, que nos diga que a alarma social axudamos nós, pois, que quere que lle diga? A alarma social se xenera cando hai incertidumbre. E estou de acordo co que dicía Isabel e o que está exponendo agora o Dr. Pita. Claro, a miña pregunta é como está a día de hoxe o tema do contrato que non existe ca empresa Virxe do Carme. O resto que dixo vostede é literatura, quer dicir, se é unha alarma social, se a puxemos nós, xa sabemos que a culpa é do señor Girón, de Feijóo, xa sabemos que iso é así sempre, en calquer asunto, pero eu non lle pregunto por eso, lle pregunto como é a día de hoxe, como acaba de expoñer o Dr. Pita, a relación contractual que non existe coa empresa Virxe do Carme. Esa é a pregunta, non a contestou. Lle estou preguntando cal é, en este momento, a situación. Temos unha débeda con esa empresa de 1.110.000 euros. Entonces, a nosotros nos preocupa este asunto. E a demagoxia de que diga é que a las trabajadoras, claro está, as traballadoras son responsables, porque non traballan con tornillos, traballan con persoas. Claro está que van deixar as súas vacacións, claro está que se van a poñer a seguir traballando e seguramente se queden sin elas, que eso vostede non llo dice, porque a bolsa de emprego a ver o que lles vai a generar para o ano. Pero elas son responsables, e eles, os que están traballando, claro que sí, porque traballamos con persoas, señora Audi, non con tornillos. Por lo tanto, a responsabilidade, claro, voluntariedade, que un concello, unha administración pública abogue a voluntariedade, es unha vergüenza, señora Audi, que me diga vostede isto. E que deixemos en man de unhas traballadoras que se cubra o servicio. Repito, cal é a día de hoxe a relación que temos ca empresa Virxe do Carme, si temos algún? Esa é a pregunta. E esa era o orde do día, que vostede me repetía, pero... Bueno, gracias, señor alcalde. Nada, señor Calvín, pero quero aclarar un tema. Vostede empezou co punto, fixo unha introducción, vexo correcto, porque é o primeiro punto de orde do día, e é normal que todos faigamos unha introducción de por que se convoca este pleno extraordinario, ou por que estamos aquí, non? É unha resposta da portavoz do goberno, tamén unha introducción e unha conclusión de Isabel Rego. Luis Pita centrouse no punto de orde do día, e vostede agora está de segunda volta, tamén centrándose no... Que non me contestou? Bueno, pero vou dicir, na primeira parte non fixe este tipo de introducción, entón vamos levar un pouco o que é orden do pleno. Agora lle vai a contestar a esta pregunta e a pregunta de Jesús. Muy bien. Sí, vou a contestar e además, por alusións á miña intervención anterior, eu non utilicei ni fun eu a que fixo mención á alarma social, foi vostede na súa intervención inicial, e por tanto non se sorprenda se lle contesto. Este goberno non xenerou ninguna alarma social. Porque, mire, aínda que hoy se fixéramos casos ao que se comenta na rúa, nin tampouco podemos estar desmentindo xa. Aínda que na rúa existira o rum-rum ou
a idea de que, ou porque se fixera ou se dixera que a empresa Virxe do Carme iba a deixar de prestar o servicio que estaba prestando, que era puntual e para casos que non se podían cubrir con traballadoras ou traballadores do Concello, aínda que iso fora así, en ningún momento houbo ningún usuario nin usuaria do Servicio de Axuda a Domicilio do Concello de Ortigueira que quedara sin servicio. Por tanto, xa me explicarán vostedes donde se xeraríase se algún usuario deixara de recibir o servicio. Non ocorreu tal cousa, e, por tanto, donde está a alarma social? Por eso les digo que a alarma social a xeraron vostedes, e eu non me referín ao Partido Popular, dixen vostedes. Fixo a señora Rego alusión a unha reunión que se produxo neste Concello, e, efectivamente, esta portavoz chamounos a todos os portavoces, ao señor Pita, a vostede, señor Calvín, e a señora Rego, para manter unha reunión en este Concello consciente de que efectivamente existían esos comentarios na rúa, había certa preocupación nos vecinos e vecinas de Ortigueira. Eu falei personalmente con todos vostedes, e vostede, señor Calvín, excusouse dicindo que non podía asistir á reunión para o día que se lle señalaba porque traballaba, de tal xeito que tuvemos que aplazar esa reunión para o lunes. A idea desa reunión era informarles a vostedes, como portavoces da oposición, de a situación na que se encontraba o Servicio de Axuda a Domicilio en Ortigueira. Celebrouse esa reunión a que asistiron as dúas técnicas de axuda a domicilio do SAF de Ortigueira, asistiron tamén os 3 representantes sindicais do persoal do Concello de Ortigueira, vostedes, o señor alcalde e eu mesmo. En esa reunión explicouseles con detalle cal era a situación de Virxe do Carme, do Concello, do servicio, e non son eu quen utiliza a palabra coa voluntariedade ou estar de acordo as traballadoras do Servicio de Axuda a Domicilio, fago as miñas, pero utilizounas en esa reunión unha representante sindical que dixo: se as traballadoras están de acordo con esa reorganización, nós non temos nada que decir. E sumo a eso. E, por tanto, señor Calvín, non intente darme leccións nin decirme que as persoas son tornillos. Non se poñen en evidencia, seino, e vostede sabe que o sei, e, por tanto, vamos a deixar eso. Despois de producida esa reunión, ustedes meten a petición de pleno extraordinario no registro. Antes. Despois de convocada a reunión, ustedes meten a petición de pleno extraordinario. Se eu os convoco a vostedes a unha reunión un miércoles que non recordo, usted me dice que non pode vir e acto seguido mete a petición de pleno. Señor Calvín, señor Calvín, está mentindo vostede. No. Se eu a vostede o chamo por teléfono e ademais é que como se pode demostrar documentalmente con testigos, nin usted nin eu ganaríamos nada mentindo, verdad? Así que non sei por que se empeña. Despois de que eu os chamo a vostedes por teléfono para manter esa reunión que non se poido producir no día en que estaban convocados, vostedes meteron a petición de pleno extraordinario. De tal xeito que se poñen vostedes en evidencia, porque o que non lles interesaba era que o goberno municipal lles dera información, sino facer este pleno extraordinario que hoxe estamos facendo, porque creían ustedes que así a quen iban a deixar en evidencia era o goberno municipal. Esa é a realidade, e iso foi o que aconteceu. A día de hoxe, a relación contractual con Virxe do Carme, non hai un contrato firmado con Virxe do Carme. E voulle a repetir, xa o dixen antes e o digo agora. E contestou a pregunta do señor Pita. Está pedido un informe á Diputación Provincial da Coruña para que nos digan se é posible ou non ter que a axuda a domicilio siga sendo municipal e se en algún momento se pode compatibilizar con unha prestación de servicios por unha empresa en momentos, digo, de puntuales, de urxencia e porque por causas axenas á prestación de servicio en sí mismo non se poderá facer con personal do Concello. Eso é así. Primou
Prima e seguirá primando a atención aos usuarios e usuarias no Concello de Ortigueira, prestada por personal do Concello de Ortigueira. E se en algún momento hai un usuario ou usuaria que corre o risco de quedarse sin servicio, como digo, por causas alleas, tanto ao propio servicio como a este goberno municipal, por unha IT improvisada, por calquer causa axena, como digo, non o duden. Este goberno municipal, estou segura que o propio servicio, as técnicas, me refiro, responsables dese servicio, coa súa conformidade, acudiremos ao que sexa necesario, e se iso supón acudir a unha empresa externa para que, e repítolle, ningún usuario, nin usuaria deste Concello quede sin servicio. Iso é o que primou e seguirá primando o señor Calvín na atención a domicilio do Concello de Ortigueira e nas nosas decisións, conscientes, como usted dice, de que as persoas, e sobre todo as persoas que necesitan dese servicio non son terminos, como usted decía. Non sei se contestei as súas preguntas. No. Pero considero que sí que está contestado porque eu mismo oí. Simplemente, de todo o que he oído, simplemente aclarar que por parte de Secretaría Municipal do Concello, o señor secretario está aquí, mantuvo sempre dende un principio que non se poden facer contratos mixtos, que non se pode facer unha parte pública, como estábamos levando con a traballadora do seu domicilio, e logo unha parte privada con unha empresa, non? Eu teño que respetar en todo momento o Consello Xurídico e a información xurídica do meu secretario. Como di Auri, nos informes que veñan de Diputación ou se veñan da Xunta, se no seu momento dicen que se pode facer, pois valoraremos o que se fai en ese momento. E agora saltarme as instruccións xurídicas do meu secretario tamén me supón un problema para min como alcalde, non? O servicio que temos estáse facendo da mellor forma posible. Eu asumí unha responsabilidade porque prefiero asumir esa responsabilidade pola cal agora estou no xulgado con unha denuncia do Partido Popular por prevaricación administrativa, por un fallo administrativo. Bueno, pois, como dixen, se no seu momento a xueza considera que eu cometí un fallo administrativo, pois eu asumirei ese fallo. Prefiero asumir ese fallo administrativo e atender a todas as persoas que o necesiten, que non quedou nadie sin atender, que atender unha responsabilidade penal ou patrimonial porque unha persona lle pase algo. Eu creo que vostedes, calquera de vostedes que están aquí, como alcaldes, se están no meu sitio, farían exactamente o mismo. Ni de broma. Espere, eu voulle... De broma. Bueno, escoíteme que eu escoitei a vostede e Pero non ponen as mosas... Espere, voulle dicir. Ben, pode haber un error administrativo. Non é un error administrativo. Señor Calvín, eu a vostede escoiteino, pidolle educación, pidolle respeto. Respeto aos compañeiros, xa non a presidencia, pidolle respeto, escoite, e cando teño o seu turno de palabra, pode falar. Prefiero que se me castigue, dito así, polo error administrativo e non soportar, nin personalmente, nin na miña conciencia, un delito penal ou patrimonial, sobre todo penal. Por que penal? Porque as persoas que estamos atendendo nas casas necesitan darlle o tratamento, necesitan limpieza. Un exemplo é un tratamento de coagulación da sangue, que non o tome. Que non o tome porque non lle damos, porque non temos unha persona para darlle o que lle estábamos dando. Esa persona, desgraciadamente, Dios queira que non pase, ocurrelle algo, a responsabilidade é miña, como alcalde, pero non só miña, a responsabilidade tamén é dos servicios técnicos do Concello e do Concello. E a reclamación patrimonial no seu momento, que primeiro é vida, pois sería para o Concello e para nosotros como persoas, non? Ese sería o gran problema. Se vostedes fan esta consulta á inspección da Xunta, nos van a contestar isto mismo. Mal por mal, é mellor que me castiguen e que me digan que non poido ser alcalde deste Concello por non sei canto tempo e máis outras cousas máis, porque, como saben, son profesor de vez en cando e tamén me poden quitar a función pública, pero asumo. Pero prefiero asumir eso e non asumir que a unha persona lle falte medicamentos, lle falte limpieza, lle falte alimentación, porque eu non lle poño unha persona na súa casa.
O procedimento, veremos cal é o correcto. Estamos en pasos, como dixo a miña portavoz, que se pode dirixir, estamos en pasos para regularizar a situación contractual. É un contrato. En ningún momento, manteño en ningún momento, eu solicitei presupuestos a estas empresas, solicitaronse directamente dentro do servicio de axuda a domicilio, e en ningún momento dixen a que empresas lle había que pedir os presupuestos e as traballadoras da axuda a domicilio e solicitaron os presupuestos a quen consideraron, as empresas que tiñan referencias. No seu momento se me dixo cal era a oferta económicamente máis ventaxosa, díxenlle que se era a solución que tiñamos que facer, pois que era o que tiñamos que facer, que non íamos a deixar as persoas sem atender, e eu non vexo outro problema en este tema, non? A relación contractual xa lle contestaron, porque lle contestaron no seu momento, non hai máis que contestar, e, bueno, e pasamos ao punto seguinte, porque eu creo que ás 11 pois temos un segundo pleno e temos ainda 3 puntos por diante, ainda hai moito que tratar, incluso ao final que concluir, non? Bueno, vamos a pasar logo ao segundo punto, que é a situación actual dos contratos dos traballadores da entidade Servicios Sociais Vixo do Carmen que prestan os servicios de asistencia e a domicilio. Ten a palabra, señor Carmen. Gracias, señor alcalde. Como lle decía antes, se as cousas empezan mal, acaban mal. E vostede contrata e o que fai é unha que é increíble que o faiga o Partido Socialista, non? Que faiga dun servicio público, que faiga un negocio, que foi o que pasou. Vostede fixo... Que conste en acta esta afirmación do señor. Sí, conste en acta porque é así. Vostede fai de un servicio público, fai unha encubertamente, que volve a constar en acta. Encubertamente, fai vostede unha especie de profesionalización hacia unha empresa que luego a usted le vienen estos problemas que le están sucediendo. Y lo más grave de todo esto es que tenemos 1.322 horas del servicio de ayuda a domicilio que devolvemos a la Xunta de Galicia. 1.322 horas. Y ahora quedan 10 personas de la empresa Virxe do Carmen, van a quedar, pois, ou quedan, na calle porque non van a poder seguir con este traballo. Esa é a situación actual. Entonces, o que ten vostede que pensar é que se vostede fixera ben as cousas, había un obradoiro de emprego naquel momento, vostede renunciou, dixo que non era o adecuado, non sei que historia, e o que fai despois de negarse a esta formación que lle houbera dado certificado profesional a 20 persoas e automáticamente ter logo para esas bolsas de emprego pois un personal cualificado co certificado profesional, en lugar desto pois se dirixe vostede a unha empresa. E iso é o que sucedeu. E do que mal empeza, mal acaba. E tuvo vostede 2 anos e medio para regularizar todo isto. Claro, e agora vostede se queixa de que é que o Partido Popular me levou aos xuzgados. Non, é que aquí, cando se ve un tema que non é correcto, e tanto a Secretaría como a Intervención pois poñen reparos, tanto para as facturas como para moitas cousas, pois automáticamente a persoa que estaba aquí, o grupo, pois o levou a vostede aos xuzgados para que determinen eles se hai ou non algún tipo de problema, ¿no? Como vostede dice. Pero non pense vostede, ¿no? Como está dicindo, é que culpa dos... Non, a culpa foi súa. Foi súa, non foi de nai demais. E non nos conte un mitin político de que é que usted vela por los señores. Non. Vostede puido facer isto. Dese vostede conta de que devolvemos 1.322 horas. E sabe vostede que hai 105 persoas en lista de espera. O sea, nosotros devolvemos horas e temos xente en lista de espera. 105 persoas. Se vostede está tan preocupado polos señores, estos 5 seguramente teñen grado 3 ou grado 2 de dependencia. Seguramente moitos destes están neses grados, por algo teñen o servicio de axuda ao fogar concedido. Entón, vostede, se realmente fora verdade o que nos está contando, pois tería esta xente non en lista de espera, as tería atendidas. Pero vostede non está neste tema.
Vostede está en que solucionou un problema, fixo vostede un tema sobre algo que estaba moi claro que tenía que ser asumido polo Concello de Ortigueira mediante un obradoiro de emprego para ter persoas formadas con certificación e a partir de aí tuéramos un bon servicio complementario e non teníamos que devolver as 1322 horas. Pero vostede non fixo isto. Vostede o que fixo e se dedicou a facer foi o que se lle ocurreu, como fai sempre. Hai moitas veces neste Concello, estamos vendo moitas veces tamén, en moitos asuntos, que vostede vai tapando parches como se lle ocurre. E ao final, claro, ten este problema. E logo, como sempre, busca culpables. Quen é o culpable? Bueno, pois vamos mirar quen é. Pero non me conte que vostede quería atender a xente e que por un tema de que vostede, porque non sei que isto... Non lle vai a valer isto. Porque ten vostede 105 persoas pendientes de atender. Non me diga a min que está vostede preocupado por isto, porque me caería a cara de vergonza de vir aquí a decir isto. 105 persoas que non ten vostede atendidas no Concello de Ortigueira, que seguramente teñen grado 3 e grado 2 de dependencia ou outros grados, pero teñen concedido o servicio. E lle devolve vostede 1322 horas, que se dice pronto, porque non las damos colocado. Pero isto que é? Os dependientes de Ortigueira teñen dereito a isto. Teñen dereito. E vostede yo está negando, facendo unha mala xestión deste servicio. E lle repito, non son tornillos, señor Auri. Eu repito, non son tornillos. E me gustaría que lles dixeran ás traballadoras de Virxe do Carmen que é o que vai a suceder. Porque, claro, están preocupadas. Saben por que están preocupadas? Porque están no paro. Estaban traballando e están no paro. E moitas delas, vostede lle dice, non, é que la bolsa de emprego. Sí, claro, a bolsa de emprego. Pero mentras se resolve todo eso, se van a ter que buscar las habas, pues por outro lado. Ou a ver se las mandan a outros sitios, da propia empresa, a ver se é capaz. Este é a realidade. E o que máis me preocupa é a falta de atención, esas 1322 horas que devolveu. Señor Gavín, é a terceira vez ou cuarta. Dígolle que temos que dar no... Pero é que me gustaría que lle quedara claro. No, eu teño máis claro que vos. Seguro? Sí. Pois 105 persoas sin atender. Sí, sí. A ver se lle queda claro. Sí, Moitas gracias, señor alcalde. De nada, señor Gavín. Ahorita se fala. Sabe que seguramente está moi preocupado ou preocupada a estas horas, señor Calvín, os traballadores e traballadoras do Concello de Ortigueira, que ven como o jefe da oposición do Concello de Ortigueira, con 5 concelleiros, ni menos que o goberno, aí é nada, está máis preocupado pola situación das traballadoras dunha empresa privada que polos propios traballadores do Concello de Ortigueira. Por favor, manteñan... Espera un momento, eu non quero estar repetindo nos plenos, en todos os plenos, cal é o comportamento que debemos de ter. Temos un reglamento de funcionamento co reglamento para cumplir. Logo, cando unha persoa está intervindo, o que si vos pido é que escoitedes. Cando tedes o voso turno de palabra, nosotros e todos temos que escoitar a quen este falando. Ese orden, porque damos unha imagen mala. Logo, gestos, palabras, deixadeos para cando faledes no seu momento. Todos os grupos tedes o voso portavoz. A través do voso portavoz, se necesitades un momento de recesión para falar o que sea, non hai ningún problema. Pero eu o que vos pido é ese orden, por favor, que é o que vos teño que pedir. Vale, continúa. A relación contractual das traballadoras de Virxe do Carmen, da empresa Virxe do Carmen, é coa empresa. E, por tanto, este goberno municipal espera e desexa que todos os contratos que ten esa empresa, os seus traballadores e traballadoras, estén en regla e teñan un salario digno, igual que todas as empresas de Ortigueira e deste país. Pero a nosa preocupación primeira son os traballadores e traballadoras do Concello de Ortigueira que teñen a relación contractual co Concello de Ortigueira. E, por tanto, señor Calvín, descoñezo que relación contractual
manteñen actualmente as traballadoras que a tiñan antes. O descoñezo porque eu non lle preguntei á empresa, seguro que vostede o fixo. Si sei, e podo dicirlle, que algunhas desas traballadoras preocupáronse de acadar a titulación necesaria para prestar axuda a domicilio e seguramente formarán parte da bolsa de traballo que estamos facendo e que esperamos que incluso este terminada antes do mes de xaneiro. Falaba usted de solucionar un problema. Exactamente. Solucionouse un problema. Solucionouse un problema para primar a asistencia aos homens e mulleres de Ortigueira que o precisaban. E dice usted que se fixo unha profesionalización encuberta. Bueno, mire, quero recordarlle que a privatización encuberta, que creo que era o que usted se refería cando dixo profesionalización encuberta, porque profesionales son tamén as traballadoras e os traballadores que prestan os seus servicios no Concello de Ortigueira, fixeron aos seus xefes cando fixeron a reforma da Lei de Dependencia. E voulle ler literalmente o que decía o seu xefe Rajoy en aquel momento. Queremos derivar gran parte da actividade hacia o sector empresarial porque é o sensato. Hai moitas empresas que se dedican a elo, é un sector maduro que fai un magnífico traballo. Non veña vostede agora a botar en cara que o que fixo o Concello de Ortigueira foi privatizar o servicio. Home, vamos a ser un poquinho coherentes. A partir de aí, modificaron vostedes o copago. Empezaron a aportar ao sistema que tiñan unhas rentas superiores ao 100% do indicador público de renta, o IPREN, que entonces estaba fixado en pouco máis de 500 euros, señor Calvín. Esta aportación, dixeron vostedes, realizarase progresivamente ata cubrir un máximo do 90% do precio do servicio que está recibindo. É dicir, decidiron vostedes que os usuarios do servicio de axuda a domicilio iban a pagalo eles. Se iso fora pouco, eliminaron vostedes os dereitos adquiridos na Lei de Dependencia, que foi un avance moi importante, sobre todo para as persoas dependentes, e recortaron as axudas a cuidadores. Eliminaron a súa cotización social. Restringiron o acceso ao sistema dos dependentes moderados. É dicir, se a Lei de Dependencia desde fai uns anos ten un problema que vai en aumento, é culpa de vostedes, do goberno que fixo esta modificación. E non o estou inventando, non o estou inventando, isto é así. Posiblemente, si a Lei de Dependencia cuyo espírito tiña era que a maior parte dos dependentes deste país tuveran asistencia, supoño que conscientes de que por medio de contratación non se iba a poder a cubrir toda a necesidade. Había un banco de xeración de empleo que era que as persoas cuidadoras estuveran no ámbito familiar. Eu sei que isto que estou contando usted sabe de sobra, porque se dedica a iso. E que ademais tuveran un seguro e cuidaran aos seus dependentes no domicilio. Eso ustedes eliminaron. E efectivamente, o Concello de Ortigueira, como o resto dos concellos de Galicia, ten persoas en lista de espera. 105 ten o Concello de Ortigueira, 500 ten o Concello de Ferrol, e así sucesivamente. Porque é certo, sí, pero mire usted por onde, as competencias en isto tenas a Xunta de Galicia tamén do Partido Popular. Non, José Manuel Reixa non é conselleiro, deixe usted na oposición, que é onde está. Así que, señor Calvín, a cada quen a súa responsabilidade. Estamos traballando e seguiremos facendo, ainda que ustedes dispese, para normalizar a situación de axuda a domicilio no Concello de Ortigueira, no sentido de que todos os que o necesiten teñan o servicio coberto. E intentaremos, porque somos firmes defensores do servicio público, que ese servicio este coberto con traballadores e traballadoras
cuya relación contractual sea o Concello de Ortigueira e con ninguna empresa privada. Ben, Isabel, Despois deste partido de tenis terá que intervir o grupo mixto para empezar a poñer un pouco de cordura. O victimismo, porque nos estamos desviando do tema, eu penso que xa se está quedando corto Ortigueira e era mellor que deran o salto á Xunta de Galicia, porque penso que son máximos defensores do que de verdad nos está preocupando, e o grupo mixto é o que lle preocupa a situación de Ortigueira. O victimismo, como dixen eu, é fatal. Sempre hai un responsable. Eu estou segura de que, evidentemente, o máximo responsable é o alcalde. Se houbera outro concelleiro que non fora o alcalde de Servicios Sociales, sería ese concelleiro que encargara con todo este follón, pero é que non é só iso. En Servicios Sociales está sen convocar unha plaza de educadora social desde o 2017. Cando eu digo que é un parche no 2017 e eu estaba na oposición nese momento, eu estou completamente segura que naide dos concelleiros esa decisión de facer ese parche pasaría absolutamente nada, porque naide da oposición quería que pasara absolutamente nada. 2 meses, 3 meses, 4 meses. Pero é que nos metemos en outubro do 2019 e nada feito. Digan ustedes que están traballando. Eu non sei, de rodillas únicamente. É dicir, e eu sinto moito, se o secretario di que non se pode facer unha contratación para eses casos puntuales e eu vexo que noutro concello se está facendo, eses informes xurídicos que ustedes pediron ahora que os solicitamos nesa reunión do 30 do 9, perdonen ustedes, pero por que non pediron no 2017? Cando vostede, señora Auri, di que este convocatoria de pleno foi pedida despois da reunión, non, foi o 17 de setembro, o 27 de setembro. Perdone, sí, igual que outra reunión con as Promor, outro tema candente. É dicir, vostedes móvense cando a oposición se move. E é dicir, e aí saleu do señor Pita esta reunión da oposición para que nos explicaran o tema. Igual que saleu tamén a das Promor. Aí está a oposición. Para decirlle a ustedes, e había unha situación, e ustedes creárona, porque houve reunións cas traballadoras. Se non hai unha alarma social, a que ven reunirse cas traballadoras explicando o problema. Isto é Ortigueira, isto non é Ferrol, señora Aure. Isabel, céntrate no pleno. No pleno, e non estou falando de churras, nin de merinas, estou falando... Estou lendo outra cousa no pleno. Eu creo que nos temos que centrar, concretar o que queremos decir. No, pero eu penso que hai que aclararlle aos veciños a situación. É dicir, ustedes do 17 non fixo absolutamente nada. É dicir, por qué? Porque se a empresa cobrara, aquí o problema ven porque a empresa non cobra e deixa de prestar o servicio como calquera empresa. Lógico, eu se teño unha empresa e usted non me paga, eu evidentemente non lle presto máis servicio. Lógico, é unha empresa. Por que non se fixo un contrato? Por qué? Porque non hai os presupuestos. Que, vale, que o seu secretario dixolle que era ilegal, que non era legal, porque además está nas actas dos plenos e está grabado. E seguimos igual. E volvo a dicir, o deber dun concello... Mire, despois de estar 10 minutos cada un, eu penso que me 5 minutos, non pode decir... Preparen os plenos. O punto é... Está me dicindo a min que prepare os plenos. O punto é situación actual dos contratos dos traballadores... Sí, pero non estou falando de coches, señor Muras. Situación actual dos contratos dos traballadores da entidade de servicios sociais Virxe do Carmo. Ese é o punto. Situación actual. O resto estámonos desviando para onde nos parece. Sí, bueno, pois agora na próxima intervención pois falaremos, non sei, que quere que lle diga? No, vamos cambiar. No, que me fale, que pregunte sobre a situación actual, que debata sobre a situación actual. Eu entendo, señor Muras, tuvo que facer. Por iso, esa famosa demanda, e fixo legal, fixo todo legal. Non, fixo todo legal, todo iso, por iso se levou a trámite unha demanda, porque fixo todo legal. Pero claro, tamén se vai equivocar a xueza, por iso tamén.
Non, se aquí as culpas é Non de... están dando nivel suficiente. Ninguna. Non falemos... Están dando nivel suficiente. Perdóneme, señor Muras, pero non falemos de nivel. Non falemos de nivel, falemos de desnivel. Logo, terminou. Sí. Luis, por favor. Muchas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, dado que el señor Valentín se afana en recordarme mi profesión cada vez que me alude, me van a permitir, que no es algo que me moleste, vaya por delante, van a permitirme que haga un símil médico. En mi profesión procuramos centrarnos en lo que hay para intentar evitar que vengan problemas mayores. Es decir, agua pasada no mueve molino. Ya me va a dar un poquito igual lo acontecido hasta la fecha. Me va a dar igual porque ya no tiene remedio. A mí me gustaría que nos centráramos en lo que va a pasar, en lo que está pasando ahora y en lo que puede pasar de aquí en adelante. Y me va a permitir que me reserve un poquito para ceñirme a la orden del día al siguiente punto en que me explicaré con un poco más de claridad. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias, señor alcalde. Sobre as traballadoras de Virxe do Carmen, a mí me preocupan, claro que me preocupan. Como non me van a preocupar? Son xente de aquí, E son persoas que traballan e que desenvolven a súa actividade aquí en Ortigueira. E se vostede fala con elas, pois seguramente verá a súa problemática. Teñen fillos, teñen realidades, hipotecas, ben sabe vostede. E están preocupadas, porque se quedaron no paro, o que eu lhe decía antes. Por eso me preocupa. Non é que me preocupen menos as de Ortigueira, non. Vostede está aludindo a que as rapazas de Ortigueira e os rapaces que desenvolven a súa actividade profesional aquí, para o Concello, verdad? Voluntariamente dixeron de que iban a solucionar eles o problema, pero que eles non teñen que facer isto. Eles fan isto por responsabilidade. Por eso o fan. Non queren quedarse sin vacacións, porque vostede a escolleu, verdad, señor alcalde? Claro, elas tamén, e eles tamén, queren coller as súas vacacións que lle corresponden. Vostede, que foi sindicalista, o teria que saber. As vacacións son un dereito. Entón, se elas deixan de ter vacacións este ano que lles corresponde, é porque teñen compromiso. Pero non é porque vostede lle deu compromiso, nin que sea porque o alcalde lles generou unha varita mágica. Non, porque saben que nas domicilios aos que están indo hai persoas que as necesitan e que os necesitan. E por eso o fan. Non porque teñan ganas de quedarse sin vacacións, señora Auri. O fan por responsabilidade. E claro que me preocupan. Por suposto que me preocupan. E me preocupan que non teñan vacacións, porque eso vai a ir na calidade do que é o servicio. Porque esas persoas necesitan, como todo o mundo, o seu tempo de vacacións. Vale? Que é un dereito. De acordo? Vostede lles está dicindo que o fagan o ano que ven. Bueno, vostede ou o señor alcalde o quen sea. Vale? Porque delas non partiu a idea. Alguén reorganizou desa maneira. Por lo tanto, hai que poñer os puntos sobre as is. E os 105 persoas que quedan sin atender son responsabilidade súa, claro que sí. E estas persoas que están traballando en Virxe do Carmen seguramente quererían traballar para o Concello, claro que sí tamén. Pero vostedes non fixeron ben o traballo e ven todo de aí. Había, xa lle dixen, unha oferta formativa e vostedes a deixaron pasar, non se sabe ben por qué. E esa privatización encuberta, que eu lle dicía, claro, porque privatización encuberta, claro que sí, porque hai un servicio que o podíamos dar nós e, sin embargo, preferimos externalizado e tal. E vostede me fala da lei de dependencia. A lei de dependencia, oiga vostede, é unha lei que nace sin presupostos, mire vostede por donde. Entón, claro, ao non haber cartos para poder apoiar en marcha, houve que facer despois, pois como sempre, e me gusta que me diga isto, porque ao final é o Partido Popular o que tuvo que facer todo isto e generar cartos para que isto se fixera desa maneira. Aquí hai o de sempre, falta de previsión, e ao final os que sufren son os mesmos. E isto o vimos nos plenos anteriores con outras cuestións, pero aquí é máis sensible, porque falamos de persoas. Entón, claro, aí é donde dói.
y ahora hay que contar un mitin político de que es que a mí me... No cuela, señor alcalde, no cuela. Muchas gracias. De nada, señor Por alcalde. alusións. Sí, podes. Sí. Home, claro que vou xerar cartos. Fixeron vostedes o que fan sempre, facerlle pagar os que menos posibilidades teñen, en este caso, os dependientes. O sea, o copago é eso, pague vostede o servicio que nós generosamente lle damos, señor Calvín. Mire, quen dixo a vostede que as traballadoras da axuda a domicilio se quedaban sin vacacións? Usted sabe por que se xerou este problema coa empresa Vixo do Carme no Concello de Ortigueira? Sabe? Estou segura de que ni se preocupou. Porque había uns dereitos dos traballadores e traballadoras da axuda a domicilio do Concello de Ortigueira, e como eran os seus dereitos, déronse. Primaron, primeiro, os dereitos das persoas dependientes, os dereitos das persoas traballadoras, e, por tanto, para cubrir a esas traballadoras que necesariamente, porque era o seu dereito, tiñan de coller vacacións, permisos, licencias, a máis as ITs que tiña algunha traballadora, houve que recurrir a isto, primando, e volvo a repetir para que non olvide, o servicio ás persoas que o necesitaban, porque eso é o que primou. Chegados a este punto, as traballadoras da axuda a domicilio, exactamente, responsables, moi responsables, aceptan, pero mire, aínda que o decidira o alcalde ou o señor Feijóo en persona, hai que contar coa voluntariedade das traballadoras para aplazar ou non as súas vacacións. Porque se lles obligamos, eso sí que sería un delito. Así que eu non sei que está dicindo usted coa voluntariedade. Por suposto que apelamos á voluntariedade. E como son tan responsables, efectivamente, accederon as que foi necesario que accederan. Así que non tergiverse usted, nin lle dé tantas voltas, é así de sencillo e de claro, por respetar os dereitos dos dependentes e os dereitos dos traballadores e as traballadoras deste Concello. Ben, eu concluyo agradecendo a todas as traballadoras do Servicio de Domicilio dende o primeiro momento a súa implicación con isto. Eu en ningún momento lle pedín ás traballadoras do seu domicilio, en ningún momento, lles dixen que deixasen de facer as súas vacacións. Eu faleille sempre claro e sábeno en todas as reunións que tivemos. Elas, tanto, da primeira a última, salvo aqueles casos que pola súa situación familiar, personal, non puderan facer, puñeron as facilidades todas para que o servicio seguise funcionando e a min falaronme sempre moi ben. Sempre moi ben porque eu a respeto a elas todas e elas respetan a min. E por que me respetan? Respétame porque dende o primeiro momento, como dixo a miña portavoz, lles garanticei todos os dereitos que teñen como traballadoras. O tempo de desplazamento entre domicilios, que non tiñan, os días, os puentes. Calquera traballadora da axuda a domicilio do Concello de Ortigueira ten os mesmos dereitos que o último ou o primeiro administrativo deste Concello. Todos teñen os mesmos dereitos. Están defendidos polos representantes sindicales. Os representantes sindicales, como vistes, estuveron na reunión que tivemos co secretario, que a interventora, e en ese momento se planteou a ilegalidade de que aplazasen as vacacións. Eles vos responderon, os representantes sindicales, dixeron vos que era totalmente legal porque era a vontade da traballadora. Se non fora legal, non o podíamos facer. Eu simplemente concluído con eso, agradecendo a todas as traballadoras o seu xesto. Nosotros fixemos, e o problema que hai precisamente, pois é por eso, por garantizar os seus dereitos, co cal necesitamos máis personas, e seguiremos traballando en este sentido. Marcamos e remarcamos o tema do obradoiro de emprego. No seu momento, xa se mirou o tema do obradoiro de emprego. O obradoiro de emprego, nese momento, tiñamos que aportar unha cantidad grande e o Concello de Ortigueira mirou no axente de desenvolvemento local que temos. Temos que colaborar porque non temos os parados mellor, non temos os 500 parados que nos exixen, temos que colaborar con outros concellos, en ese caso por ser a Mañón e Cariño, creo recordar. Hai un determinado número de alumnos para facer ese obradoiro de emprego, que aquí fixáronse moitos obradoiros de emprego. O obradoiro de emprego non é só para a creación de postos de traballo, tamén para que esas persoas emprendan
Creo que houve só unha empresa que emprendeu, dentro do ano 2000, nos obradoiros de emprego que houve. Non é algo no que eu crea, no obradoiro de emprego. O obradoiro de emprego ten unha finalidade, dura un ano, cobran uns salarios, está ben, pero a finalidade non é dar empleo a esas persoas, e a finalidade é formarlos profesionalmente para que poidan emprender de forma autónoma ou como asalariados. E esa cantidad que tiñamos que poñer nosotros no Concello, que non poñía nin Mañón, ni o poñía Cariño neste momento, eles non poñen, aínda que a miña interventora no seu momento me decía que presentaría reparo contra iso, porque se nosotros poñemos, eles tamén teñen que poñer. Sin embargo, si exigen un determinado número de alumnos. É dicir, que se son 20 plazas en total a oferta, nosotros podemos coller de entrada, collemos 10. Pero eso mellor pídenos 5 para cada un, se quero que firmen, eu faría igual, o convenio con eles. A cambio de nada, eles non van a poñer nada, e 5 habitantes, 5 persoas do Concello de Mañón de Cariño fan a formación aquí no Concello. Se ao final, por calquer motivo, hai un recorte no presuposto, o recorte non se fai ni en Mañón ni en Cariño. O recorte faise nas persoas de Ortigueira. É dicir, que pagaríamos, creo que era en ese momento 39.000 euros por formar a 5 personas. Que garantía nos daba en ese momento formar esas 5 personas? Que iban a quedarse a traballar no Concello de Ortigueira? Non. Sacarían un certificado de profesionalidade, traballarían en Ortigueira, traballarían en Mañón, en Cariño ou donde sea, donde eles queiran. É dicir, que ese obradoiro de emprego, esa solución ao obradoiro de emprego. En que se estuvo traballando, e si se estuvo traballando en moitas cousas, e isto que esta solución que se deu no momento tamén é traballo. Traballase todos os días. A improvisación, non hai tal improvisación. A palabra é moi bonita, tamén existe teatralización, tamén existe en política, pero aquí en este Concello traballase noutro sentido. En que se traballou do ano 2017 en adiante? En conseguir ter un centro homologado para que puidéramos facer este tipo de formación e a partir de aí que as persoas que viñeran aquí que puideran sacar o certificado de profesionalidade que non había, non tiñamos persoas. Eu tiña aquí notas da reunión, eu saquei 5 follas de notas de cousas que xa sei nunha reunión cos técnicos, cos sindicatos e co interventor, co grupo de gobierno. 5 follas, señor Calvín. Eu estaba ao seu lado. Vostede tomou escasamente que o vin, e discúlpeme por... Non ten nada que ver, igual ten todo aquí. Perdone, vostede ten moi boa retención, pero eu teño 5 follas. Igual retén máis. Disculpen, e doulles explicar, porque eu tamén os estou escoitando a vostedes. Ya. Estou dicindo que eu 5 follas, vostede tomou 4 notas que igual chega a ter moi boa memoria. Claro. Digo que temos un centro para formar xente co certificado de profesionalidade. Agora haina. Algunos. Veremos a ver os que se presentan á bolsa, que non teñen por que presentarse. Vamos ao punto de orden do día. Situación actual dos contratos dos traballadores dos servicios sociais. Son traballadores ou traballadoras dunha empresa privada que empezaron a traballar con esa empresa cando esa empresa tuvo aquí o traballo en Ortigueira. Cando de servicios sociais se buscou unha empresa, todas as persoas acudiron a ese sitio. Ahora, neste momento, pasaron a situación de desempleo, a súa situación laboral. O mellor non todas, cada un ten a súa situación personal. Casi todas teñen certificado de profesionalidade. Nosotros, no Concello, como saben vostedes, non podemos contratar a xente que non teña o certificado de profesionalidade. Aí na empresa, nese momento, alguna non o tiña. Ahora casi teñen todas. Que pasa con estas personas? Supoño que neste momento se estarán formando para presentarse a unha bolsa de emprego que se vai a abrir aquí dentro de pouco, e a súa situación cal é? Pois a situación é que se pasan o proceso selectivo, que lles desexo a todas que lles vai ben porque necesitamos traballadoras, pasan dunha empresa privada a unha empresa pública. Esa é a situación, nun período de 2 meses. Ou as que así o desexen e que non se quera presentar, pois non se presenta. Pero eu digolle que tamén tive unha reunión aquí no Concello, na sala de reunións, anexa a alcaldía, con as traballadoras todas do servicio de axuda a domicilio da empresa privada. Eu non vexo o que vostede di. Elas expuxeron a súa situación. Si hai unha situación de desempleo de 2 meses, que seamos reales, no servicio de axuda a domicilio, as persoas necesitamos para traballar, pero non vexo o que vostedes din. A situación é esa. Queremos, como dixen antes, teatralizar o pleno. Facemos o que queremos. Razonable.
a intervención de Luis Pita. Busquemos unha solución. Busquemos unha solución de agora en adiante. Que neso estamos, que é a bolsa de emprego. Outro tema de para atrás, imprevistos, tal, non. Nin son tornillos, nin son eucaliptos, como dixo vostede outro día, nin xogemos con este tema. Nosotros intentamos solucionar a situación que había en ese momento e vamos a seguir con eso. E situacións destas van a dar moitas, porque precisamente a función do alcalde é programar, e facer todo o que ten que facer para que as situacións sean o máis imprevisibles posibles, pero cando toca, en algún momento, tomar unha decisión, o alcalde ten que tomar unha decisión. Rafael Girón tomou as súas decisións no seu momento, Antonio Campo tomou as decisións no seu momento, Jesús Varela tomou as súas decisións, José Franco, todos. E os que veñan detrás de min, ustedes ou quen sea, que queran que o pueblo decida que seña o seu alcalde, que era un alcalde que no seu momento tome esa decisión, porque son decisións que hai que tomar xa. Que lles pido? Que agora, que non había, agora temos unha xunta de portavoces, nas xuntas de portavoces que se aproveiten as cousas. Se nosotros temos unha xunta de portavoces a petición do grupo mixto para que se aclare estas cousas, nosotros poñemos a vontade toda para que estén os técnicos de servicios sociales, para que estén os sindicatos, para que estén o grupo de gobierno, todas as persoas que así o necesiten, aproveiten. E en eso pregunten todo e despois faigan o que crean que deben facer, pero non perder o tempo. Non temos tempo. Temos que traballar. Agora temos un pleno de 2 horas. Cousa que eu digo, teñen todo o dereito a convocar un pleno extraordinario e a mí pareceme ben. Eu cheguei de Madrid ás 3 da mañá. Non teño ningún problema neste pleno extraordinario. Non lle vexo sentido. Despois temos outro pleno que lle vexo ainda menos sentido, señor Caudín. Estamos perdendo 4 horas ou 5 de traballo. Hai moito traballo no Concello de Ortigueira, tamén estamos perdendo unha grabación dun pleno que o profesional que fai tamén nos está cobrando, pero eu non acabo de encontrar en vostedes todavía o fondo deste pleno extraordinario, salvo salir da Cámara e que os veciños vexan a boa oposición que fai. A oposición non é só crítica, a oposición é tamén aportación, e tamén é dicir, alcalde, goberno, Juan, tesnos aquí para estas cousas e vamos a ver que solución lle vamos a dar a este tema. Traigo este informe que conseguín no Servicio Xurídico da Xunta de Galicia que me di que aquí se podría facer un contrato mixto. Podríase facer, pero que o diga a Xunta de Galicia ou que o diga a Deputación da Coruña, entenderán vostedes que eu teño o meu secretario municipal e que eu vou respetar a opinión do meu secretario municipal, mentres é o meu secretario municipal que para eso estou, que é o que deben facer vostedes tamén, Cando eu non faigo eso, e en algún momento, pois por algún tema salto un reparo do secretario municipal, que me din vostedes? Que conste en acta, porque levo como prova a un xuicio, porque se saltou a opinión do seu secretario municipal. Non suelo facer nunca, salvo situacións extremas donde eu como alcalde de Ortigueira e como alcalde de todos os veciños e veciñas teña que tomar unha decisión en firme, que eso uno ten que facer moitas veces mentre ser alcalde, e vostedes tamén. Bueno, vamos a pasar ao seguinte punto. O seguinte punto, lémolo ben e contestámoslo e centrámonos ben. Situación actual da prestación de servicios de asistencia aos anciáns e persoas dependentes que poden verse afectados pola restricción de ditos servicios. E ahorita es claro. Perdón. Valentín. Si non chegamos a outro pleno non será por nosotros, porque vostede acaba de dar outro discurso, debateus o que vai de mañá. É presidente, señor. E que el convoca o pleno tamén, o sea que as horas son marcadas por usted. Me dice que respecto ao secretario que leva 2 anos e medio sin subsanar o problema. Entonces non sei cal é o respecto. Bien. 1322 horas que devolvemos á Xunta de Galicia. O Servicio de Axuda a Domicilio en Ortigueira ten 105 pendentes por atender. Temos unha lista de espera, como ve vostede, moi grande. E xa lle dixen, falta de previsión. Porque se hai horas e temos dependientes, cal é o problema? A súa xestión, señor alcalde. Non lle bote vostede a culpa a ninguén. A Rajoy, ora xa saleu Rajoy. Salir a Feijóo, Rajoy, Girón.
Pois todos somos aquí, desta parte, é todo o mundo culpable, vostedes sempre son inocentes de todo e fan as cousas sempre polo ben, Mire, por e para o pueblo. vou parar. Sí. Situación actual da prestación dos servicios de asistencia aos anciáns e persoas dependentes que poidan verse afectadas pola restricción destes servicios. Resumo. 1322 horas. Espere un momento. Teño que esperar. Espere porque vostede convocou este pleno. Ou non leu os puntos do día, ou non preparou o pleno porque di persoas afectadas pola restricción de ditos servicios. Este servicio, coa empresa, tuvo a súa restricción. Que personas se viron afectadas? Ese é o que pon aquí. 1322 horas. Pero que vai dar outro. Espere, 1322 horas, 105 dependientes, eso xa o dixo 7 veces. A competencia de servicios sociales é da Xunta de Galicia. Nosotros temos o servicio donde nosotros recibimos unhos cartos por atender a estas horas. Si non pudiéramos no seu momento, non podemos atender, tería que atender a Xunta de Galicia. Non machaque. Esas 17 Bueno, follas que voulle dar, apuntes. doulle 3 minutinhos para concretar isto. Si poido. Esas 17 follas que vostede puxo de apuntes, cando as técnicos dixeron estes datos porque eu non saquei da manga, onde o apuntou vostede? Aquí. Está apuntado. E que fixo para subsanar? Algo. A que non? Entonces, falta de previsión. Me desviei do orden do punto do día. Sí, non, totalmente. porque vostede, pola falta de previsión, é polo que sufren esas persoas. Eso é o que lle ten que dicir vostede aos familiares e aos usuarios dependentes, grupo 3, grupo 2. De acordo? E si lle doi, porque a demagoxia é o peor que ten vostede neste caso. Vostede é o responsable, vostede. Non lle bote a culpa a ninguén, é vostede. E o orde do día vai perfectamente. E neses 17 folios que vostede colleu de apuntes, tería que suliñar en amarillo ou en rojo que ten vostede a obligación de dar o servicio a todo o mundo que o precisa. E non o fai vostede. Quedalle un minuto. Ese é o problema. Sigue sen centrarse no punto do orde do día. Lle repito, cando vai vostede dar unha solución concreta ao problema que hai de axuda no fogar en Ortigueira, cando, señor Lula, se olvídese de mítines. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, non agotou o tempo. No, claro, xa vai agotar vostede. Sí, non sei se... non controlo moi ben ainda como funcionan os plenos extraordinarios. Esa pregunta que acaba de formular o señor Calvín, non sei se lle pode contestar nun pleno ordinario, si ten que facer outro ou pedir outro pleno extraordinario para que se lle conteste, porque non procede. Un momento. E agora vou ao orde do día. Por favor. Hai algunha persoa afectada pola restricción do servicio? A día de hoxe. A ver, que vai dicir? A día de hoxe, non. A ver. Ou usted non se acorda que escribeu, ou redacta moi mal. Mal. Porque aquí pon persoas dependentes que poidan verse afectados pola restricción de ditos servicios. Refírese vostede aos servicios de Virxe do Carme? Si se refira a eso, é que a calquer persona que se vexa afectada dependente do Concello de Ortigueira. Os servicios de axuda a domicilio do Concello de Ortigueira non están restringidos. Se vostede se refire aos servicios que prestaba Virxe do Carme, non hai ningunha persona afectada pola restricción de ditos servicios. Todos e todas as que recibían axuda a domicilio polo personal do Concello ou por personal contratado pola empresa Virxe do Carmen siguen recibindo axuda a domicilio. Ninguna sola persoa quedou sin recibir axuda a domicilio. Estoulle contestando o seu punto do orde do día. Calquera outra cousa forma parte do outro debate. Se se equivocou, sinto. Queda contestado. Ninguna persoa se restringiu o servicio. Que non podamos atender de momento a máis persoas é distinto. Xa, cando podamos e según vayamos podendo, xa atenderemos. Non sei se todas, porque, recórdelles, temos 35 persoas de axuda a domicilio. Das 35, 33 están en activo, 2 persoas temos de baixa. A iso hai que sumarle as vacacións e os tempos libres. Ahora, na relación de postos de traballo que se está redactando no Concello de Ortigueira, van ir, en principio, na proposta, polo menos,
e o link iban 35. Eu falei no seu momento co señor secretario e dixenlle que poñera 50. Por que 50? Porque son 35 as que temos, máis os libres, que son os que están tendo esta empresa de entrada, xa nos fan falta 50. 50 persoas de traballo. Cantas poñemos na RPT, na Relación de Postos de Traballo do Concello? Poñemos 100, porque para atender as 1.322 horas que ten aí, fai nos falta unha cantidad de xente importante. Si ese servicio, para que se faigan un cargo desto, si este servicio, en lugar de ser público, fora privado, tendríamos que sacar un concurso, pois por entorno, me parece que vimos aquel día, sobre 1.100.000. Imagínense, sobre o presuposto de Ortigueira, a importancia e o significado que ten o servicio de axuda a domicilio. Falar en teoría, facilísimo, facilísimo. Pero hai que centrarse e hai que ver a realidade. O tema está, que a pregunta que fai vostede, e que sigamos en esa línea, non hai ninguna persona que se quiera extender o servicio. Entón, sigamos en eso. Non hai nadie que se quiera extender o servicio. Isabel, perdón, que se toca. Sí, pero eu vou me desviar do punto, así que quero aclarar o siguiente todo. Ben, Luis, Sí, yo, si me lo sobre a permite, extensión de servicio. si me lo permite, dado que es el que me centra, voy a extenderme un poquito. Bueno, vamos a ver, la situación de la prestación de servicios a domicilio en Ortigueira es curiosamente igual que la oposición de este concello. Es un taburete con tres patas. Tres patas igual de importantes, aunque alguno no lo quiera ver así. Está la pata, lógicamente, del gobierno municipal, que es el último responsable de las decisiones que se vayan a tomar. Está la pata de los responsables de prestación de servicio, que nos honran con su presencia hoy. Y por supuesto está la pata de las prestadoras del servicio, que también tienen cosas que decir al respecto. La situación en la que está hoy, a fecha de hoy, este servicio, que a mi juicio, visto que me he molestado, nuestro grupo, en hablar un poco con cada una de las tres patas, intentando ver cuál es la situación y qué posibles soluciones se pueden dar, la situación es que las responsables del servicio no fueron capaces o no han conseguido una planificación anual de todo el servicio de forma que fuera lo más sostenible posible. No tengo ningún ánimo de buscar culpables, que no se trata de eso, nada más lejos de mi intención. Las prestadoras, el personal de ayuda a domicilio, pues ha tenido la idea lógica de poder disfrutar sus vacaciones, sus tiempos de permiso, sus visitas y todo el derecho del mundo de estar de baja, como es lógico. Y el grupo de gobierno quizás no ha tenido la suficiente agilidad para afrontar ambos problemas de una manera más eficiente, si quieren decirlo. Repito, no está en mi ánimo buscar ningún tipo de culpables. A día de hoy el concello tiene efectivamente 35 personas de prestación de servicio de ayuda a domicilio. Creo, permíteme que les rectifique que son 3 las que están de baja a día de hoy. Bien, es claro que el personal de que se disponga, como comentaba usted antes, es necesario tener una planificación completa y que cubra de forma exhaustiva y lo más completa posible todas las posibles contingencias que se pueden prever. ¿Eso qué implica? Eso implica la necesidad de gente debidamente formada. La gente bien formada era un bien muy escaso en Ortigueira hasta hace poco y creo que lo sigue siendo, aunque ahora mismo me comentan que parece ser que hay más gente disponible y que hay más gente con certificación. Eso gracias en parte a la prestación que han hecho a través, o al servicio que se ha prestado a través de una empresa externa, que ha permitido que gente que no tenía la acreditación debida ahora sí que esté en disposición de ella. Otra cosa será que esa misma gente pueda o esté en disponibilidad de prestarle el servicio cuando sea demandado. Estoy hablando de una supuesta bolsa de paro bien documentada. Bien, la contratación de esta segunda empresa, que ha tenido cierto beneficio en su momento, debería haber sido una cosa temporal y de emergencia, y por lo tanto con principio y fin. Lamentablemente no ha sido así. Se ha convertido en algo de necesidad crónica y por lo tanto se ha convertido en parte del problema y una cuarta pata de este banco del que yo hablaba. Esto incrementa, por un lado, la deuda del concello con respecto a la prestación que se necesita prestar y por otro lado incrementa el cabreo generalizado.
Cabreo generalizado por parte de la empresa que no consigue cobrar porque la contratación, digamos que es irregular. Por parte de la oposición también se cabrea generalizadamente porque estamos viendo que se incrementa una deuda que malamente se puede pagar y que no se resuelve de ninguna manera, y por parte de los empleados de la empresa y de los otros que ven en la situación generalizada un sentimiento de inestabilidad, de dependencia, de miedo a perder el empleo, etcétera, etcétera, etcétera. Esto es lo que hay. Ahora, vamos a dejarnos de disquisiciones y peloteos y yo voy a proponer, si me lo permiten, las soluciones. Yo las propongo y ustedes hagan lo que crean pertinente, pero en mi sentimiento está el de aportar algo. No me voy a limitar a criticar, como ya he dicho, agua pasada no mueve molino. La primera solución, ya lo apunté antes, hay que buscar la manera de hacer una planificación de todo el servicio exhaustiva y adecuada, y que cubra todas las contingencias previsibles del año. Evidentemente esto implica, necesito tanto personal, digamos, fijo, y necesito a su vez tanto personal flotante. El cómo se conjunta o cómo se puede arreglar, ahí entran los servicios técnicos y la voluntad del gobierno. Y por supuesto los informes jurídicos pertinentes que permitan una contratación externa, como luego comentaré. En segundo lugar, y más importante, hay que formar al personal. Eso es impepinable, por decirlo de forma clara. Y en este caso, la cosa es muy fácil. Lamentablemente este concello va a precisar cada vez más gente que se dedica a la prestación de servicios a los mayores, porque cada vez todos seremos más mayores y cada vez todos seremos más demandantes. Y espero que haya suficiente gente joven que se pueda formar para dar atención a todo lo que se precisa. Digo que es más fácil porque, por aludir, por ejemplo, a la formación de los socorristas es un poco más complejo. Luis, tenemos muchos más problemas. Te estás pasando por tu punto. Sí, pero es que luego ya, si lo digo ahora, bueno, sí que me callo y lo digo después. Yo creo que sí, que debemos seguir. Vale, pues voy a dejar las soluciones para los ¿Qué personas hay que se reciben el servicio igual que todos? Todos tenemos que seguir un mismo orden. De acuerdo, acepto la corrección. Le pondré las soluciones en el siguiente punto. Eso sí, alternativas, soluciones, está correcto. Sí. Bueno, de todas formas, creo haber dejado explicado claramente que es un problema que tiene tres frentes de ataque. Puedes revolver al punto 1, 2 y 3 y tomamos nota. De acuerdo. Vale, y Valentín. Coincido co Dr. Pita en que a formación é fundamental aquí, xa lo dixemos naquela comisión. Eu simplemente dicirlle, señor alcalde, que neste grupo o que vai a encontrar vostede e neste asunto é colaboración. O que vostede quere é que lle digamos que todo vai ben e eu non lle podo decir. Eu, ojalá que isto, neste ámbito que sabe vostede que eu profesionalmente me dedico, claro que me gustaría que o Concello de Ortigueira, onde vivo, pois teña unhos servicios vamos a decir que moito mellores dos que ten na actualidade e que non me gustaría que devolveramos 1322 horas. Que quere que diga? Claro que non. E que me gustaría ter atendido destos 105 a maioría, sino a todos, porque esa é a nosa responsabilidade. Moito máis ao mellor que o aglomerado en Quente, porque eso sí que pode esperar. O que non pode esperar é un señor ou unha señora que está dependente na casa, porque non ten a máis ninguén que a nosotros. Por lo tanto, por eso me preocupo, señor alcalde, e me gustaría que non o tomara mal, porque me está castigando sempre, non? E me pon malas caras e tal. No, señor Valentín, non? Sí, Estou non corregindo, estou dicindo que colla nivel... Mira, sabe que me corregía meu pai? Que colla nivel de formación no pleno para que todos seamos cada día mellor. Claro, pero pedindo. Analice o vídeo que fai e despois me comenta. Nosotros non estamos aquí porque queiramos que as cousas vayan mal, señor alcalde. É que se van mal como van, nosotros queremos que se solucione. E eu, cando lle digo que hai falta de previsión, non lle digo neste solo asunto, lle digo moitos máis. E lle repito, e con isto remate, señor alcalde, poña solucións para que estas persoas que necesitan atención e que temos horas suficientes
poña a solución para que non exista ningún dependiente no noso Concello que precise de atención e nosotros non lle demos. Moitas gracias, señora Carmen. Gracias, señor Carlín. Sigo dicindo o mismo. O punto é restricción de servicios. Non hai ninguna persona que se rescindir o servicio. Alguna cousa, Auri? Non. Bueno, e un tema que vou a decir. Na miña vida personal, o que menos me gusta, podo dicir, de moitas cousas, unha das cousas que me gusta moi pouco é que me digan que todo vai ben, porque sei perfectamente que esa persona non o está dicindo sinceramente, porque non todo vai ben, nin ningún lado vai ben. Hai cousas que se poden mellorar, ainda cando pensas que vai ben é un peligro, porque te relajas, non? Entonces, digolle que en ningún momento me gusta que me diga que todo vai ben. Digolles que me aporten é que a corporación somos todos e que entre todos fairemos un concello mellor. O que estou dicindo? Aglomerado en Quente non ten nada que ver con servicios sociais, non é un problema deso. Agora vamos a redactar uns presupostos novos, unha partida o suficientemente generosa para servicios sociais acordada por todos. Ese é o que vamos a facer para que poidamos atender o servicio de domicilio, que teñamos profesionales co certificado de profesionalidade, que non nos quede nadie sen rescindir o servicio que non pode quedar, porque a persoa que lle rescinden o servicio vai denunciar ante a Xunta, vai denunciar, e non temos ninguna sola denuncia. E se denuncia esa persoa dependiente, lle pasa algo porque nosotros non o atendéramos, temos responsabilidade penal e responsabilidade patrimonial encima. Eu, o Concello, Servicios Sociales, o responsable dos traballadores de servicios sociales, e eu non vou deixar que pase ese tema, non? Vamos a seguir. Outra corrección. Luís, non é, son gastos en partidas distintas no presupuesto, pero en que momento a empresa nos somete a nosotros a máis gasto? Si non tes a empresa, tes que contratar personal. Un vai no capítulo de personal, outro vai no outro capítulo. Acabo de contrastar agora mesmo que a señora interventora podes falar máis tarde con ela. En que momento supón máis gasto o presupuesto do Concello? Bueno, lógicamente non. Vale. Quero ir aclarando as cousas para que pouquinho a pouco vayamos adquirindo propiedade. Pasamos ao último punto, que é alternativas á situación na que se atopa o persoal que prestaba o servicio no Concello de Ortigueira. É o último punto, non? Alternativas á situación na que se atopa o persoal que prestaba o servicio no Concello de Ortigueira. Vamos a centrar en eso, e cando chegue ese momento volves a renovar o tema das solucións, que eu quedei anotado, acabei a anotación na segunda. Valentín, tes a palabra. Gracias, señor alcalde. Nosotros propoñemos neste punto e creemos que é unha solución importante que vostede, como dixo antes, deixou escapar no obradoiro de emprego, quixo dar a vostede aquí unhas solucións e tal, de por que non se collera nese momento, e non. A formación é fundamental neste caso. Nos obligan os certificados de profesionalidade a ter xente formada para poder impartir o servicio. Por lo tanto, nosotros propoñemos que se formen a persona no servicio de axuda ao domicilio e que seamos capaces de generar máis certificados profesionais. Porque se non generamos eses certificados profesionais non teremos bolsa ninguna, porque non haberá xente que cumpla. Por lo tanto, o máis importante neste caso é formación do personal. E lle digo unha cousa, e yo comento como reflexión. As cuestións que teñen que ver con este tema non poden ser improvisadas. Vostede empezou mal, non collendo aquel obradoiro. Despois contratou a unha empresa sin contrato. Por iso ten vostede problemas. E agora nos vemos abocados a este gran problema, que é non ter xente para meter na bolsa de emprego. E a min me dá relativa ganas de seguir traballando neste caso, porque vostede, despois de 5 anos que vai a facer de goberno, se dá conta da necesidade de meter unha partida xenerosa, acaba de dicir vostede, nos novos presupostos para a axuda a domicilio. Claro, se dá vostede conta de que é necesario contratar máis persoas, porque, como dicía antes o doutor Pita, a población envellecida cada vez é máis, e necesitamos ter máis persoas para cuidar aos nosos maiores dependientes e as persoas dependientes que non son maiores, que tamén as hai no noso concello. Por lo tanto, nosotros o que estamos moi de acordo, e estaremos sempre con vostede e con todo o grupo parlamentario dos distintos, o grupo mixto, máis nosotros, en que esas 1322 horas que temos, que devolvemos, vamos a ter a necesidade
de poñelas en xogo, non de volveras, sino utilizadas, e que temos que chegar non a esos 105, sino a calquera persona que teña unha necesidade porque a ten reconocida na lei de dependencia. Polo tanto, aí nos vai encontrar nosotros. E os traballadores, con nosotros, van a ter recoñecidos, como non pode ser de outra maneira, as súas vacacións e demais. Nosotros non vamos a apelar a voluntariedade, non. Hai que ter previsión, e o decía antes o doutor Pita e antes Isabel tamén. Hai que ter previsión para darse conta das necesidades que vamos a ir tendo. E ter a xente formada para poder reemplazar. E se hai unhas vacacións, ou como decía antes Isabel, hai unha baixa, pois automáticamente ter a unha persona para cubrir esa baixa. Porque claro, o tema que me decía vostede de volver a recurrir a outra vez á empresa, vamos a volver a ter o mesmo problema. Non sei se se vai dar conta. Se vostede dice... En que momento lle dixen eu de recurrir á empresa? Claro, cando haxa unha baixa, dixo, ou cando haxa un libre disposición que iba a volver a... Bueno, está grabado. Sí. Bueno, está grabado. Bueno, como vai solucionar o tema de unha baixa? En ningún momento lle dixen A ver, lle pregunto ahora, como vai a solucionar o tema dunha baixa? Termine a súa intervención. Vai a chamar a empresa, non? A unha empresa. Eu xa teño... Digo eu. Polo tanto, o que ten que ter vostede é previsión. E para eso, lle vou a decir unha cousa. Temos que ter a aula de formación homologada. O outro día quedamos en que iba a vir o inspector, non sei en que momento está o tema da aula, se xa está homologado ou non. Ahora van a salir os cursos AFD con certificado profesional, vai salir a orden seguramente neste mes. Temos que estar atentos para solicitar os cursos de formación para aquí para Ortigueira e para formar xente, serían 15 alumnos por curso e aí teríamos gran parte do problema solucionado. Pero para eso hai que estar atentos ás órdenes porque van a salir. E hai que estar atentos ás homologacións das nosas aulas, porque o Vicedo ten aulas homologadas e forma xente. Cerdido ten aulas homologadas e forma xente. Cedeira, o mesmo. Por lo tanto, nosotros somos os que temos o problema. O outro día nos dixo a señora Auri que estaban no tema da inspección, a ver se homologaban a aula ou non, que aínda está sin homologar. Non sei en que momento está a día de hoxe. Pero, cuidado, a orden dos AFDs, dos cursos de certificado, sale ahora neste mes. Si chegamos tarde, este ano non vamos ter formación. Por lo tanto, señor alcalde, eu lo digo, e non mo tome a mal, porque sempre me toma todo a mal, e a culpa é sempre nosa e non sei por qué. No, Valentín, nin somos parlamentarios, que somos do grupo municipal, sí, do Concello de Ortigueira, nin lle toma mal nada, Bien, pois, para nada, permítame que teño esa apreciación, que non... parece que mo toma mal. No, eu lle digo que a solución pasa por ter xente formada para esa bolsa de emprego e para que o servicio cada vez funcione máis e que teñamos cada vez máis xente porque vamos a ter cada vez máis necesidades con xente dependiente. E se temos a provisión de formar esas persoas, pois teremos menos problemas no futuro. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, bueno, a verdade é que non sei por que fixamos a reunión cando fixamos no Concello de Ortigueira, porque todo isto se explicou, todo, por iso lle dixen que non tomou notas. No, pero a xente non. Ben, bueno, moi A ben. xente non o sabe. Vale, pero estamos aquí para eso, espere, voulle falar para que a xente o sepa, non solamente cá. Escoiteino, señor Valentín. Por eso lle digo, pero diga a verdad. Voulle dicir, estáme dicindo o que xa está en marcha. En primeiro lugar, os demás concellos teñen centros homologados, nosotros non o tiñamos. Non o tiñamos e o temos. Escoite, por favor. No, pero quero sabelo. Pero escoite o que lle digo. Non tiñamos nin centro, nin aulas. No mandato anterior, e durante o mandato anterior, se fixeron as aulas. Fala vostede do seu, perdón. Mire. É que é descoñecemento. Fala vostede do mandato anterior seu. Correcto, sí. Vale, exactamente. okay. Girón no seu momento fixo o edificio donde están o goberno do señor Girón e os compañeros de corporación. Fixo o seu edificio que está no polígono, que é o edificio onde está toda a maquinaria e todo o que temos, e na parte de arriba que estaba todo en obra. Nosotros fixemos as aulas e preparamos todo para pasar todo o proceso de homologación. Con todo eso, está unha persoa moi eficiente, que a conocemos todos que é Marica, e que non lle deixa pasar as fechas nin dos cursos de AFD, nin da homologación do centro, nin moito menos, porque está totalmente pendiente deso. Xa viñeron, xa revisaron, xa temos os ordenadores, temos as aulas, temos absolutamente todo. Temos un centro moito mellor que calquer dos concellos que me citou agora mismo. Está homologado. Espere, están en ese proceso, pero non cabe... Espere un minuto.
Cando veña e cando morre, xa está. Non é un tema que teñamos que Señor resolver alcalde, nosotros. cando veña non, Valentín, porque a orden de AFD sale este mes. escoita unha cousa. Non vamos Ese chegar. non é un tema político, é un Logo tema técnico. Leva 4 anos vostede para homologar unha aula. No, señor. Agora, Estou dicindo que a aula se construiu durante este 4 anos, cando se acabou, viñeron facer as inspeccións e está esta señora, que é orientadora laboral, Pero facendo este proceso. o Escorial tardou menos, Non tergiverse, porque en política temos que ser formales, temos que ser serios, temos que ser boas persoas e temos que ter credibilidade. Logo, eu non lle vou dicir unha mentira, e menos en presidencia, en ningún lado. As cousas están así. Se non chegamos ao momento este dos cursos FCE deste ano, porque hai un AFD, AFD, E bueno, non FCC. vale, AFD. Claro, ten que vostede saber do que fala. Coño, Sería bom. acabo de decir que somos grupo parlamentario, outro día dignos cédula de crédito. De crédito, que eu non sei Non nos estaremos desviando un se temos pouco. que aplicar hoy. Yo creo que ahora o vosotros Digo podéis yo. y los demás no. Un momento, Non sei. dígolle, está todo en marcha, todo o que está en marcha. Obradoiros de emprego. Vamos a ver o que hai e vamos a ver en que situación. Xa chegamos tarde. Espera un Xa momento, saíron. no sei un momento. Miraremos o que podemos facer. Podemos facer de institucións, podemos facer o outro. Xo iremos vendo. Son solucións a dar, como empezou a falar antes o señor Luis Pita. Pero non nos veña a dar unhas leccións, nin facer perder o tempo sobre unhas cousas que xa sabe vostede que está en marcha, que o único objetivo que busca é que a Cámara e os veciños vexan que vostede controla moito a situación. Aí está. Eu o que quero é que veñan a aportar, e que o nivel do pleno sea altísimo. Altísimo. Ese é que preparen os plenos. Vale? Ahora. Pois eu que quere que lles diga. Aquí pon alternativas á situación en que se encontra o persoal que prestaba o servicio no Concello de Ortigueira. Pero non sei se o que deu o señor, non sei se isto é unha pregunta, non sei se o que viña era dar unha alternativa, que era o obradoiro do emprego e que homologuemos a aula, pois non o teño moi claro. O que sei teño claro é que o señor Calvín o espera unha carreira política impresionante. Acabará usted no Parlamento porque está confundindo un pleno do Concello de Ortigueira coa sesión de control ao presidente do goberno, porque aquí mete vostede todo e fai vostede o que lle dá a gana. Bueno, pois non é unha sesión de control. Pide vostede un pleno extraordinario con unha orde de día concreta, está dicindo vostede o que lle dá a gana. Mire, dice usted que vai a colaborar, que quere colaborar co goberno. Se vostede quixera colaborar, faría o que fai moitas veces outro membro da oposición, que é o señor Pita, é chamar a portavoz ou a calquer membro do goberno municipal e preguntarlle como están as cousas. E despois pode vostede creelo ou non creelo, incluso pode dicir a facer as súas propostas, non fixo vostede unha proposta. Está facendo a primeira neste pleno e para iso non é unha proposta, señor Calvín, é unha recriminación constante. E isto é o terceiro pleno que celebramos no Concello de Ortigueira a petición da oposición. Pleno extraordinario. E ven vostede aquí a pedir contas ao goberno, non ven a ofrecer ninguna proposta, ninguna, señor Calvín. Mire, tiña razón o señor alcalde, vostede foi a aquela reunión porque usted quería lío, e non o houbo. E vostede saleu daquela reunión decepcionado. Por eso tomou usted 3 notas, claro, porque naquela reunión... 4, dixo 4, Pois 4, eu creo que foron 3, pero bueno, seguramente o señor alcalde é generoso. A mellor foi ninguna. Ali explicouse como estaba a situación da homologación da aula para formar a persoas para axuda a domicilio ou para axuda a persoas dependentes en institucións, que lles permitirá traballar en axuda a domicilio no Concello de Ortigueira. E máis, E como está? amosa usted un descoñecemento absoluto. Usted nunca estuvo nunha bolsa de emprego, verdad? Non. Miren, as bolsas de emprego fórmanse. A xente que reúne a titulación que se exixe forma parte da bolsa de emprego. Empeza a andar e vaise chamando xente da bolsa de emprego no momento en que se necesita. E pode ocurrir que haxa xente anotada na bolsa de emprego que tardan meses, incluso un ano, en ser chamada. Non se lle pode obligar a estar un ano na bolsa de emprego, verdad? A xente apúntase nunha bolsa de emprego e busca traballo. E, por tanto, ao mellor resulta que formamos unha bolsa de emprego con 15 persoas que acaban sendo 3. E se nos agotou a bolsa de emprego. Esa non é unha solución permanente para axudar a domicilio. Como non é os obradoiros de emprego. Mire, pode usted facer alegato dos obradoiros de emprego que queira. Me parece estupendo. Foi un invento que utiliza o seu goberno
tamén outros gobernos, para sacar a xente das listas de paro. Métenas nun obradoiro de emprego durante un ano, cobrando un salario, e cando acaba o ano, monta as bolsas de emprego. Pero durante un ano as bolsas de os desempleados desta comarca baixaron, bueno, creouse emprego. Usted sabio, pero ven aquí a decir o contrario, porque queda ver, porque hai cámara. Hasta dudo se diría se non houver a cámara. Vale, estamos en ese trámite, e como isto non é unha sesión de control ao goberno, e quero ceñirme ao orde do día, señor Calvín, dígolle que iso é o que estamos facendo. Bolsa de emprego, homologación da aula para prestar ou formar a mulleres e homes en axuda a domicilio ou en axuda a dependentes en institucións. Iso é o que estamos facendo. Non se preocupe. Cando este terminada, faremoslle saber. E se usted ve que tarda moito, convocará outro pleno extraordinario para pedirnos cuentas. Non hai problema, pero deso te conta. Que algo que se dixo aquí antes. Que levan ustedes facendo durante 4 meses? Pois mire, levamos aquí, teñen ustedes aquí a todo o goberno municipal, a interventora, o secretario, e isto son horas de traballo que mentre están aquí escoitándonos a nós non están facendo outro, e que ademais se costa o diñeiro aos veciños e veciñas de Ortigueira. Ustedes verán o que están facendo, vale? Gracias. Bueno, a ver se vamos retomar. Vale, por fin. Eu penso que ao final naide estuvo nesa reunión, porque eu non vi nin a interventora na reunión que tuvemos, nin o secretario. Pezas fundamentales para esta reunión que tuvemos os portavoces. Además, eu perfectamente, e os mensajes de WhatsApp no grupo de portavoces está, eu dixen que tiña que ser a reunión estando secretario e interventora, cousa que non estaban. Ou eu podo equivocarme e non os vin. Pode ser, porque ao final unhos falan dunha cousa e eu podo dicir que nesa reunión non estaba secretario de intervención. Xa me poden explicar a min como nos van a dar unha solución non habendo os técnicos. Pero bueno, pasouse. A ver se vou retomar todo, porque estuve escoitando atentamente. E fala vostede de unhos plenos de convocación. Estamos no noso dereito. A petición da oposición é un dereito, vale. Pero a convocatoria dos plenos é responsabilidade do señor alcalde. Se o alcalde tuvera un pouco de empatía, este pleno, que todos estamos traballando, a maior parte de nosotros tamén, e tamén nos vai aos veciños, amas o noso propio sueldo, estar aquí, poñería, e ustedes dirían, cando vos ven facer o pleno, pois ás 8 da tarde ou cando sea conveniente. Creo que ten que haber unha postura. Cando vostedes falan de propostas, eu penso que o grupo de goberno está formado por 6 concelleiros, verdad? E quen ten que facer as propostas son vostedes, porque para iso están no goberno, senón estaría a oposición gobernando, que a día de hoxe parece ser que me parece que polas perspectivas que temos e polo diálogo que temos entre os tres, podo dicir que seguramente ibas a chegar a un mellor consenso. Pero isto é unha apreciación miña. Escoitei victimismo, que eu dixo, supoño, creo, me parece, é dicir, todo me genera duda, todo. Aquí non se falou, claro que van facer uns presupostos acordados por nosotros, é que non lles queda outra forma. Non lles queda outra forma. Non lles queda outra forma. Eu pregúntome, un tema complicado como este, e estamos sensibilizados todos, en xaneiro, e eu que son bastante previsora, se non funciona o plan A, que é o da bolsa de empleo, se non temos a persoas suficientemente cualificadas, co certificado de profesionalidade, que facemos? Nada. Nesa reunión sí que se dixo, eu non tomei folios, eu levo libreta. Nesa reunión díxose que as posibles baixas, posibles vacacións que se colleran, iban a estar cubertas ca contratación de a empresa que estaba prestando o servicio. A ver, eran as 5 da tarde, eu levaba 3 reunións e faltábame unha. Eu penso que o que eu estou dicindo, que o mellor se me vai a min a memoria, que pode ser, díxose nesa reunión. E non hai cousa que máis que
que máis, vou dicir a palabra rebente, é que se intente xustificar o inxustificable. É dicir, que non estaba, que estaba co outro, que tal. E a situación é esta. A min pódeme creer ou non me poden creer. Estamos mareando que estaba, que non estaba. A situación é dicir, non se contrata a xente. Que facemos? Como están eses presupostos? Os presupostos teñen que estar xa. Xa teníamos que ter 2 ou 3 reunións concretando presupostos. Pero agora, xa que estamos así, e voume desviar do tema completamente, vostedes que tanto falan dos cartos, é o único que lle interesa. É o único que lle interesa. Pero non é os cartos dos veciños, son os seus sueldos. E aproveito para decir que non iba a decir que iba a manterme ao margen. Hai 2 propostas, polo menos dos centristas. Isabel, que ten que ver eso? Non, porque meteron os cartos e que estábamos gastando. Hai 2 propostas. Que ten que ver? Hai 2 propostas. Dígolle e retírolle a palabra. Pois retírema. Retírolle a palabra porque debe ser Solucións. Solucións. Ese tema Quero ver. Xa sei, que é a creación de bolsas de empleo. Ben, moi ben. Vale. Se non funciona, cal é a B? Xente con certificación homologado. Hai tampouco. Como están os presupostos? Hai infinidade. A nosotros non nos chaman vostedes para dicirnos, mira, tedes unha reunión porque vamos meter nesta partida tanto. Non hai. Non hai. Estamos a outubro. Dentro, a última semana de outubro coincide pleno ordinario, que seguramente non vai a ser na fecha. Contemos 15 días para atrás. Estamos en novembro. Despois ven o pós. Hai negociar pós. É dicir, unha serie de cousas que iso é traballo do goberno, non da oposición. E voulle contestar porque non me poido quedar calado. Moi ben. Voulle dicir, si é así o traballo que temos, que están traballando todos os días neso, a miña concelleira de Facenda e de Economía do Concello de Turismo está traballando todos os días no Concello, que facemos aquí neste pleno perdendo o tempo? Non estamos perdendo o tempo. Estamos explicando aos veciños, estou no meu turno, disculpe, estamos explicando aos veciños a situación, porque aquí a situación hai que dicila e os veciños teñenos que saber. Para non vir a aportar nada, fai unha nota de prensa. Estou aportando, eso deixo yo a vostede, que lle gusta máis ese protagonismo. Estou dicindo A, B, C, D, canta quere? Canta quere? Solución ninguna. Como que ninguna? Estoilles aportando todas. Que quere que lle faga o presupuesto? Porque quero lle recordar que o último fixeno eu. Mal feito, seguramente. Mal feito. Era o primeiro que facía na miña vida, pero está aí. Bueno, fixose como se fixo. Bueno, sí, é certo. En primer lugar, me permite usted que le rebata el rebatimiento de antes, valga la redundancia. Sí incrementa el gasto, aunque vaya en partidas distintas. Si yo no preveo contingencias previsibles, eso va a ocurrir lo siguiente: se van a producir contingencias que voy a tener que cubrir de alguna manera, voy a tener que incrementar las horas que le pido a una empresa externa. Eso incrementa. Te va a pasar igual con una baja de una trabajadora. Pero incrementa el gasto. De personal laboral, Bien, llámelo usted como quiera. Simplemente era una rectificación de lo rectificado. El gasto es el mismo, porque el servicio es el mismo. Bien, como usted quiera. Vamos al hecho. Soluciones que proponemos. Evidentemente, lo han dicho ya todos. Permítanme que redunde. Hay que formar personal. Decía antes, cuando me ha interrumpido, que es mucho más fácil que formar socorristas. Porque, efectivamente, están ustedes intentando homologar el aula. Dense ustedes prisa, porque lo que es cierto es que la solicitud de los cursos A, F, D hay que realizarla en el primer trimestre del año y solo se pueden realizar o solicitar si hay un aula homologada. Eso corre prisa, no lo dejen ustedes correr, estén encima y homológuenla cuanto antes. Eso va a redundar en un beneficio genérico. Incrementa el número de personas con la titulación adecuada, se aprovechan las que hay, seguiremos formando más y podemos dotar la bolsa y podemos cubrir contingencias. La forma de cubrir las contingencias es preverlas con la mayor exhaustividad posible. Eso implicará que yo preveo mis vacaciones, mi tiempo libre, mi asistencia, y todo eso ya lo tengo planificado y lo podré cubrir siempre y cuando tenga gente formada y una bolsa de trabajo actualizada debidamente y debidamente contrastada. Entonces no nos pillará el toro por sorpresa. Eso es una de las soluciones, probablemente una de las más importantes. La otra ya la apuntaba antes, una planificación muy exhaustiva. Hay que dedicarle todo el tiempo que sea menester
para conseguir que mi servicio de asistencia a domicilio esté muy planificado. Aún así, con toda la planificación del mundo, va a haber contingencias imprevistas. Si mi bolsa del paro está debidamente dotada, es decir, ahora mismo tenemos 35 y yo preveo, yo preveo que voy a necesitar un contingente en bolsa de 10 personas para tener perfectamente dotado mi servicio y cubrir todas aquellas contingencias que se me pueden producir y puedo prever. Lo que tengo es que asegurarme de que en mi bolsa estén funcionales 10 personas debidamente formadas. ¿Es un problema? Quizá, pero ahí estamos para la formación, ahí estamos en la generación de si es necesario los obradoiros, si es que se prevén, a lo mejor podemos intentar traer un ciclo formativo, no sé, todo lo que se nos ocurra que pueda redundar en el incremento de la formación del personal y el aumento dotando a la bolsa de forma adecuada, nos va a venir muy bien. Y tenemos una planificación correcta y exhaustiva, y aún así tendremos problemas. Pero si tenemos gente dotada, una bolsa competente, y formamos gente, vamos a poder hacer lo que anunciaba el señor Valentín, que dice que no se hace. Pero hay que decir cómo se puede hacer. Yo no me puedo traer complementar más horas, pedirle más horas a la Asunta, que sí que nos las dan si no tengo personal suficiente para poderlas realizar. El incremento de personas para dar prestaciones incrementa también las posibles contingencias que se puedan producir. Tengo que incrementar el número de gente que trabaje, es decir, puedo cubrir más horas y también necesito más gente en la bolsa para cubrir el excedente de horas que voy a realizar. No sé si me explico porque es un poco rollo. Es decir, la formación es parte fundamental de la solución del problema. Y repito, no es formar socorristas, que es un poquito más complicado. Por cierto, aprovecho para recordarles que hay que preocuparse del tema también ya. Eso, ya está. Con permiso, un inciso. Está Esta formación es factible, es muy posible. Pónganse las pilas con respecto a lo de la homologación, por favor. Y el primer trimestre del año hay que solicitar los cursos. Y no me cabe ninguna duda que se van a traer. Es factible y fácil. Y tenemos una gran ventaja, dos en realidad, una presente y otra futura. Los cursos de formación precisan una serie de horas de realización en instituciones, porque son los cursos que vamos a pedir. Tenemos la gran fortuna, que no tienen en otros concellos, de que aquí tenemos una institución que puede prestar perfectamente las horas que son imprescindibles para la formación. Y si todos, y aprovecho también, con perdón que no me tiene el señor alcalde, para decir que si todos nos implicamos un poquito más y todos damos un pasito más para adelante, quizás en un futuro no muy lejano podamos conseguir otra segunda institución de la residencia de Aspromor. Y es otra oportunidad excelente para amplificar las horas de prestación. Pese a todo, y termino, pese a tener una bolsa adecuada, gente formada y cada vez más, y todas estas historias, y ampliar el número de horas y demás, pese a todo, repito, va a haber contingencias imprevisibles, porque las va a haber. Y entonces tenemos que ser ágiles y flexibles y solucionarlas en el momento pertinente y preciso. Por ello, creo que se debe de contemplar una contratación de una empresa externa con una serie de horas implementadas para los casos extremadamente urgentes. Debe de hacerse. Han pedido ustedes un informe jurídico pertinente. Señor alcalde, creo expresar el sentir de las tres patas de este banco, de que si hay un informe que le permita a usted decir esto se puede hacer de esta manera, con todos mis respetos para el señor secretario que puede seguir insistiendo en su situación, estas tres patas le garantizan todo su apoyo para levantar el reparo que sea pertinente, siempre y cuando haya una información jurídica previa. Creo expresar el sentir de las tres patas de este banco. Gracias. Dicho esto, muchas gracias y perdón si me he extendido. Agradezco su apoyo. Por fin, la persona que nos solicita el pleno extraordinario es que aporta 4 o 5 soluciones. Primera solución. Un abrazo. Pues lo veré. Planificación exhaustiva del servicio que cubra las contingencias previsibles. Formación de personal. Hacer una bolsa amplia. Aprovechar las instituciones que tenemos para el tema de formación y salvar los imprevistos. Es preparar un pleno. ¿Entendisteis el tema? Las dos personas que solicitaste el pleno extraordinario
Nos centrais. Ah, Podes no, continuar. no, Podes continuar. Yo el presupuesto no Yo tengo los entra. 5 puntos que quería y de lo que quería hablar. Vale. Esos son los 5 puntos Pues ya está. que teño claro. Continúa, Valentín. No. Muchas gracias, señor alcalde. Perdón. Llevou a... É o que hai. Sí, no, es- xa non llevou a contestar a nada do que está dicindo ahora neste tema. Me vou a centrar no tema de a formación. Coincidimos todos en que é fundamental. Si non homologa a aula, non podemos ter certificados. Lle reitero que vai a salir agora a orde. Por tanto, poñe esas pilas, señor alcalde. E tamén lle dou outra solución. Como hai débeda, non podemos contratar ahora, porque o tema sería moi fácil. Colleríamos e contrataríamos persoas para o servicio. Pero claro, como estamos nun plan de axuste, non podemos. Porque volvemos ao de sempre. Igual que a empresa non cobra os 110.000 euros que se lle debeda. Porque non sabemos por qué. Porque se ten vostede cartos, como dice, e non paga, pois non sei como chamarle a eso. E, como nosotros decimos, non os ten ou non os pode utilizar ou tal, pois por iso non paga. Entón, ao final, si salimos do plan de axuste, pois poderíamos contratar no momento que haxa unha contingencia. E sería facilísimo. Porque agora hai unha contingencia, contratamos. Pero non podemos, porque estamos nun plan de axuste. E estamos nun plan de axuste porque hai débeda, aínda que vostede se encargue de dicir todos os días que non hai. Señor Carlín, céntrese en que E alternativas estou nos dando unha vai alternativa. ofrecer. Salla do plan de axuste, como dice vostede, que pode en calquera momento, salla e así xa poderemos contratar as persoas que reúnan as condicións para o servicio. Salla. Formación, homologación das aulas, certificados profesionais, salir do plan de axuste para poder contratar en contingencias. Non estou de acordo co señor Pita en contratar unha empresa, eu non estou neso. Si non queda máis remedio, como dice él, pois claro, hai que tirar do que hai. Pero eso é un parche. Nosotros somos partidarios de que o propio Concello teña o seu propio servicio, axudado pola Xunta de Galicia neste caso, que é como se debería de facer. Pero para eso temos que ter os mimbres. E os mimbres non pasan máis que por ter xente que reúna as condicións e que queiran traballar no servicio. Reúna as condicións e que ese servicio sea atractivo. Como decía antes o señor Pita e Isabel nos socorristas, 3/4 de lo mismo. ¿Por qué los tiene Mañón e Ortigueira no? Pues porque algo pasará en Mañón que lles fai máis atractivo traballar ali. Por lo tanto, lle repito e lle reitero, formación, homologación, certificado profesional, salir del plan de ajuste para poder contratar. Y de esa manera, mire cuántas soluciones le estamos dando, y de esa manera non habería este problema que generou, yo repito, generou vostede. Por eso está donde está. Non é por culpa de ninguén, é por culpa súa solamente. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, Por alusión, alcalde, sí. algunha alusión. Non me aludín a naide. No, pero Ah, sí. aquí hai máis xente que falou. Perdón, Se pensé que... arroba usted todo Sí, que o era protagonismo. Vale. Vamos. E ahora, por favor, continúe. Sí, somos firmes defensores do emprego público. Xa vexo. No, como siga vostede Señor dicindo, Valentín, por como favor. siga vostede dicindo esas cousas, vai durar na Xunta de Galicia 2 telediarios. Vamos, auguro un futuro Visione o vídeo do señor director general de maiores de fai uns días. Señor Calvín, por favor, A propósito, xa le pido por Gracias. favor, e como favor personal, Sí, nosotros. xa non solo institucional e como alcalde, como favor personal, comportemos. Gracias. Vuelvo a repetir, porque a alguien le debe quedar claro. Vamos a agotar todas as posibilidades de formación, de bolsa de emprego, todas as posibilidades que ten o Servicio de Axuda a Domicilio no Concello de Ortigueira para que o servicio non quede descoberto. Todas, si agotadas todas, é necesario recurrir a unha empresa para que ningún solo usuario deste Concello a que se lle está prestando o servicio deixe de estar asistido, farase. A ver se les queda claro, e non insistan. Porque a prioridade deste goberno
é que ningún usuario do Concello de Ortigueira ou usuaria que se está prestando o servicio de axuda a domicilio quede descoberto. E despois xa presentarán ustedes 6, se queren, demandas de prevaricación por cada un dos membros deste goberno, señor Calvín. Miren, ustedes convierten isto nunha sesión de control ao goberno. Claro, as propostas son do goberno, pero vostedes non lles van a marcar os tempos ao goberno. Non o pretendan, non o pretendan. Sabemos que lle fai falta anos. Os tempos son nosos. Pero vostedes poden meter no cubo da basura os seus discursos de colaboración e propostas do goberno. Pois entón xa temos claro, Non, porque non fixeron vostedes ninguna. Non. Porque convirten os plenos extraordinarios en un instrumento de oposición. Claro, porque eu non sei traballo. É que o pleno extraordinario dun concello non é un instrumento de oposición, é un instrumento de goberno. De goberno. Pero entonces tomamos un café, todos. De goberno. No, señora Rego. No, tomamos un café. No. E vámonos de aberto cena. este goberno a todas as súas propostas, pero o único que fai propostas, e xa me gustaría que fóramos 3, e que fai propostas en canto aos temas que levamos tratados en todos os plenos extraordinarios e ordinarios é o señor Pita. Ningún veciño de Ortigueira nin veciña que revise os plenos, algún de 4 horas, poderá encontrar en ningún pleno extraordinario dos que ustedes solicitaron ninguna sola proposta desta oposición. Se queren facer oposición, fágana. Agradecémolo, pero fágana con lealtade institucional, fagan propostas e debatan e deixen de convertir un órgano de goberno nun paripé. Home, xa está ben, utilicen ustedes, que o fan moi ben, as redes sociales e a prensa, pero non utilicen o pleno do Concello de Ortigueira. Por favor, lle lo pido. Ben, e vamos a cumplir porque temos xa o seguinte tema. Eu só quería decir que dúas cousas simplemente para xa iniciar o seguinte pleno. Un deles é o plan de axuste. O plan de axuste é un plan de axuste provocado, ocasionado, feito e redactado e a cumplir do Partido Popular. Non é do Partido Socialista ni do meu mandato, é anterior. E toda a corporación, non só o goberno, nos temos que salir dese plan de axuste, que ese plan de axuste é fruto deses gobernos, entendémoslo ben. Despois, por outro lado, é un pleno, acabamos de pasar un pleno, e dígolo con todo o sentimiento, que non digo que sea unha pérdida de tempo. Para falar, falamos en calquer momento, o veciño explícanse as cousas todas en calquer momento a través de calquer medio, non vexo ni unha sola votación, ni un solo punto que teñamos que levar adiante. Vexo que o primeiro pleno foi de socorristas, extraordinario, este é o segundo pleno, que é dunha situación que xa todos conocemos, e repiteuse unha vez e outra vez e outra vez as mismas cousas. A única persona, como dixen antes, que planteou algún tipo de alternativas e fixo unhas esquemas alternativas foi Luís Pita, e dígolles, hasta julio de 2021 queda, julio de 2020 quede un pleno. Xa gastaron todos os plenos extraordinarios en que? En socorristas, en problemas moi importantes, en esto de ese domicilio, e quedalles outro. Usted xa sei que non lle interesa. Iso non lle ten que preocupar a usted o pleno que nos quede. Iso non lle ten que Disculpa un preocupar. momento, Isabel. E o terceiro pleno que vamos a ver agora, o dendese que vamos a entrar profundamente a tratar ese tema, o tema dentes. Me preocupa, señor alcalde. 3 plenos extraordinarios en este sentido. Vostedes falan dos meus 100 días de goberno. No Concello estuvose traballando en todos os departamentos. A oposición e a corporación tamén ten que traballar. Este pleno puideron guardar por outra cousa. Pois síganos o ritmo. Síganos o ritmo de traballo. Isabel, que suscriben este pleno, dígame que sentido ten cando está todo falado, todo tratado. Pero teñen que saber os veciños, non se ten que saber, ten que haber transparencia. Parece mentira que ustedes teñan un goberno socialista. Transparencia, diálogo, os veciños teñen que saber. Por favor, escoite. Traigan ao pleno cousas construtivas, cousas que dimoslle solucións. Isabel, por favor, traigan ao pleno cousas construtivas, cousas que nos axuden ao Concello de Ortigueira e a corporación e o goberno a salir para diante, que a corporación somos todos, como dixo Auri, non é aquí un matadero do goberno, hai que traer solucións e cando menos, cando veñen un pleno e máis proposto por ustedes, señor Calvín, preparen os plenos. Claro. Preparen os plenos. Nosotros non somos profesionales como a vostede da política. Levántase a sesión e collemos nivel institucional e nivel de pleno e nivel de... Un desnivel. Vos días levántase a sesión.